Moi ben, moi bons días a todos. Empezamos a estar cada vez nun ambiente máis familiar. Por aquí temos a novos protagonistas, os que hai que darlles a benvida. Santiago, Silvia, Tania e Ana. Non sei se Tania xa está por aquí. Parece que vai a tardar uns minutos en chegar, así que nos imos a comezar. Vamos a facer un pequeno resumo do que foi esta experiencia durante estes días, vale? Pareceme importante non repetir todo o que estivemos dicindo anteriormente, pero sí facer o esforzo por ver por que estamos aquí. Presenta, convence e conquista. Durante unha semana estivemos facendo o xogo de que a produtora BMOTV estirara unha experiencia que ven xa de moito atrás, que é convertir os videocurrículums nalgo máis. Eu tiña as miñas dúbidas ao comezo, cando falaba con eles, dicía o videocurrículum pode ser unha arma de doble filo, non? Hai pouco estaba cunha fotógrafa en Londres, unha fotógrafa galega, moi amiga miña. Entón me decía, eu estaba facendo un currículum e me decía, aquí en Londres non sei non lle poñemos a foto ao currículum, eso está moi pasado, e incluso pode ser sexista, pode entrar en problemas con cuestións de idade. Hai moitas cousas de aspecto que non deberían estar na túa primeira imaxe cando te chegas a unha empresa. Eu quedei pensando nisto. Ten sentido o que me está dicindo Marta ou non estou de acordo en absoluto? O feito é que un videocurrículum choca transversalmente con ese plantexamento. Por que teñen que ver se son guapos, se son feo, a pinta que teño? Igual hai moitas outras cousas obxectivas que me fan merecedor dese traballo. E pode que esa información que eu quera dar directamente nunha entrevista e non nese papel. Ou pode que se consigo chegar a un traballo sen ter que pasar por unha entrevista, imaginade esa tesitura que fora a través dun proceso electrónico, moito máis informático, moito máis dos tempos que corren agora. Puidera demostrar 1000 cousas e que igual na criba da propia entrevista eu quedara fora, cando logo podría ser un dos mellores profesionais desa empresa. Que opinades disto? Vos imaginades ese tipo de situación? Toda a semana todos dando voltas aquí en torno ao concepto do videocurrículum e do currículum en xeral, das aplicacións para chegar a unha busca, ao final dunha busca de emprego con resultados xeitosos, e de pronto igual estamos equivocándonos dende o minuto primeiro. Sería isto unha posibilidade? Logo podemos falar con Gustavo, un dos mestres desta semana, sobre que opina disto. O feito que nos fixemos aquí, ou eu polo menos estou sendo testigo, dunha iniciativa completamente que choca transversalmente con este plantexamento. Imos máis lonxe. Non só tes que facer o videocurrículum, non é que vayas a poñer unha foto nun papel, é que ti vas a ser grabado, vas a ter que falar diante dunha cámara, vas a ter que comunicar. Queres abrochar este botón? Queres quitalo outra vez? Esta man vai para aquí? Se te pica aquí, vas a facer así. Estás inseguro co teu pelo, vas a empezar a facer estas cousas. Todo iso vai a comunicar. As túas mans, como as pós, se tes ojeras deses días sen dormir, se parece que onte estiveches por aí tomando unhas copas, se pareces un tío demasiado sobrio, demasiado serio. Vamos a empezar a xogar a amosar todos estes elementos. Que difícil, non? Onte decía alguén aquí a comunicación non verbal, ou incluso alguén que tamén está presente e decía por que teñen os profesionais de outras áreas que volverse performers durante uns minutos para conseguir o seu traballo. E agora eu me encontro con dúas realidades diante, os que poden decir iso é magistral, é fermoso, é moi motivador, é super emocionante, os que poden decir isto é un gran erro. Pode que superemos o ecuador da ruta desta experiencia en pleno foro da innovación polo emprego e algún todavía teña dúdas ao respecto. Eu non me podo posicionar, pero vos deixo aí esa pregunta. Entón, agora nos toca meternos directamente na área da hostalería e o turismo. Fascinante, fascinante. Durante os últimos anos estivemos tamén moita da xente aquí presente, moitos dos realizadores, dos responsables deste evento, dos cámaras, eu mesmo tamén, dende a faceta que me toca, metidísimos no mundo da hostalería. Sonará igual un pouco raro. Non sei se coñecedes a Anthony Bourdain. Vos recomendo que busquedes en Twitter, no Instagram, un señor cunha pinta moi xuvenil, norteamericano. Creo que tivo así unha vida fascinante. Eu coñecino xa con 2 millóns de seguidores na rede. O tipo fai rutas gastronómicas polo mundo. Entón, ti podes ir descubrindo a través da súa narración dende o Porto ata Bangkok.
Entón é fascinante ver como imos descubrindo novas escenas hostaleiras a través dunha viaxe completamente actual onde ocurren un montón de aventuras, unha voz en off que te vai contando como son as cidades. Entón, de pronto, un plato de comida pode gañar valor a través dun músico rueiro que está nunha esquina antes de entrar nese restaurante, e cais podes ver como el de pronto saca o corazón todavía palpitando dun sapo xigante, e ese é o gran manjar dunha zona moi perdida, e vas pasando unhas cousas a outras con un grado de emoción xigante. Como está cambiando o mundo da hostelería nos nosos días. É espectacular. Espectacular. Outro día me decían que o último en Nova York é que fas a cena na casa. Isto se está pasando en Pontevedra. Xa non é o último en Nova York. Isto está pasando en Pontevedra. Entón, claro, os chefs empezan a ver que pode haber novas vías de negocio, a ver os das escolas de hostelería que opinades disto, e por que teño que pasar eu por determinados filtros empresariais cando podo organizarlo no salón da miña casa? Non sei se poderá facer autónomo, como lle poñamos o marco legal a isto, xa é outra historia, pero que emocionante o feito de que de pronto eu recibo aquí a miña moza. Quedamos na casa do chef Marcos, que vive no número tal, da rúa tal aí, que é un piso, é a súa casa, así, ás 12, non coñezo nada. Hoxe ceno aí. Hoxe ceno aí. En que situación deixa eso os restaurantes de sempre? En que situación pon iso os estudantes de hostalería dos nosos días? Como reaccionan os mestres dunha escola de hostelería a realidades tan cambiantes? Queredes saber a resposta, supoño, non? Eu tamén quero sabela. E por eso hoxe temos aquí a Antonio, a Rita e a Martina, que sumache este no último momento. Asociación de Antigos Alumnos da Escola de Hostalería. Martina. Logo temos a Antonio Vázquez San Martín, Departamento de Marketing, Centro Superior de Hostalería de Galicia. E logo temos a Rita Sobrado Pérez, Secretaria de Hospedaxe, Asociación de Hostelería de Santiago. Eu fixen a introducción e agora vos toca falar a vos. En que orden queredes empezar? Moi ben, empezo eu. Que o faga unha muller? Así, a Asociación de Antigos Alumnos. Se la conoce moi ben o sector. Parece ben. Bueno, eu quero dicir que, bueno, como sabemos todos, de hostelería, turismo é unha profesión moi demandada aquí en Galicia e en todo o mundo, seguramente unha das profesións con máis saídas laborais. Que pasa agora mesmo? Pois eu creo que se intenta que este sector se profesionalice. Entonces, que non se ofreza o que se estivo ofrecendo ata agora, sobre todo porque creo que é importante porque temos xente que ven de fora, non é solamente a xente de aquí de Galicia que consume os nosos produtos, os nosos servicios, senón que xente fora. Entón, bueno, desde o meu punto de vista, o que piden os establecementos e o que buscan é xente que este formada e que teña certos coñecementos, que non calquera poida dedicarse a esta profesión. Hai moito intrusismo, entendo. Perdona? Hai moito intrusismo nos oficios, sí? Sí, eso tamén. Entonces, bueno, eu creo que eso sería unha cosa que habría que cambiar. Bo apunte, que engadimos por aí, Rita? Bueno, a ver se... Sí. Intrusismo, dende logo, na nosa profesión, moitísimo. Eu, ao final, non o acabei considerando intrusismo. Simplemente acabei considerando que é unha profesión tan rica, tan rica, tan rica, que abarca tantos que somos capaz de absorber a casi todo o mundo que desexe traballar, co cal podemos ser un bo... Cando hai un problema, pois como foi España nos últimos anos con unha crise bestial, pois o sector de turismo ao final sempre é o que acaba tirando do carro, porque precisamente recollemos a moitísima xente que ou non estudou para outra cousa, pero non vai a topar do seu. Hai pouco me falaban dunha rapaza que ten 25 anos, Armenia, que fala 4 idiomas, está traballando no mundo da hostelería, pero está preparando o MIR. Dices ti, isto é increíble, o sea, collemos de todo xa, hasta futuros médicos. Entón, pois, sí, intrusismo, ou que xa podemos coller a todo tipo de profesionais. Pero o que buscamos os pequenos empresarios, por exemplo, no meu caso, pois, si é certo que eu agora busco xente que este formada e que sepa
de que vai o tema, que non teña que eu estar dicíndolle, pois mira, un café con leite fais así, un viño ponse asá, no, que xa me veñan preparados. Agora tamén empezamos a buscar ese tipo de profesionais, sí. Que opinas disto, Antonio? Bueno, pues desde o noso punto de vista da formación, sobre todo a hostelería é como un caixón desastre, non? Donde calquera persona, como di Rita, calquera persona que, inda que teña unha carreira, vai traballar de camareiro, cociñeiro, fregando platos, especialmente se vai a outro país, non? Pero, do punto de vista da formación, o noso que intentamos, é moi básico, é fundamental, o tema da actitud, non? Estamos falando de que a hostelería, a formación son coñecementos, sobre todo onde nos formamos, o que é a operativa toda e a parte de xestión, pero ao mesmo tempo, o que é a actitud. A actitud dunha persona, cando está diante do público, o que é o servicio ao cliente é universal. Non é un valor que ni salimos aprendidos, ni algo que é inherente ao noso entorno, non? É algo que realmente ten que darse en todos os países, a todos os niveles, non? Entón, esa actitud, esa presencia, por exemplo, o tema de todo isto que é moi mediático, non? Todos estes cociñeiros que salen pois un afeitado coa cabeza ou con os piercings ou tipo... Estamos falando de David Muñoz, non? Por exemplo, un deles, non? O sea, son moi mediáticos, pero realmente o que é a hostelería básica, do día a día é moi dura, pero tamén requiere esa parte de ese traballo e esa dedicación. Eso despois, a innovación, a creatividade, eso ven despois, pero as técnicas, eso hai que aprenderlas primeiro, e é que non se pode descuidar. Nadie sale un Picasso así da noite para mañá. Pues, entón, esa formación realmente, tanto a nosa escola como outras de formación profesional, supoño que inciden todo neso. E nos, sobre todo, se algo se distingue a nosos alumnos, por exemplo, a xente que sale ao mercado laboral, é a actitud e a presencia e o desarrollo personal que levan con eles. Obviamente, hai unha preparación moi cuidada, claro, eso é obvio. E aquí calquera tamén, por exemplo, Martina, que está en contacto tamén tanto cos oferentes de emprego, que nós non estamos, vai a través dela, eso demanda, non pídese. O sea, sigue a hostelería básica de presencia e unha actitud é fundamental. Entón, xa digo, se quero incidir en algo se hai que incidir é sobre todo en eso. Que despois o que o sector realmente é un sector moi bonito, a carreira, o sea, o que traballar na hostelería para aquele xente que seña extrovertida, que lle guste pois, o trato coa xente, o dinamismo, é unha profesión maravillosa. É dura tamén, non? Hai que estar disposto a traballar... Como? É moi dura tamén, non? Obviamente, por exemplo, cociña son horarios que non son compatibles co que pensamos nós que é a vida laboral tradicional, non? Porque cando uns se divirten, nós traballamos, o sea, os que digan a hostelería traballan, entón hai que tamén pensar que é un vocacional, non? O tema de resolver problemas tamén un tema tamén traballar baixo presión, porque realmente pues, o que traballa nun hotel, nunha cociña, pois se che veñen 20 ou 30 personas de repente nun autobús e te se quedas habitacións, está nunha recepción ou non hai habitacións, como reaccionas, ou se alguén que se queixa, obviamente, eso son as partes negativas. Despois tamén a parte positiva é cando che diga o ben que o faz, non? E a sonrisa do cliente. Moi ben. Resulta sorprendente que durante esta intervención escoitamos palabras como creatividade e innovación, falando do seu traballo, do mundo da hostalería. Son dúas palabras que levamos manejando estes días aquí, falando do foro, falando da nosa intención de transformar as formas de busca de emprego. Claro, todo o rato estamos falando de empresas, estamos falando de traballadores durante estes días. Non tanto de clientes, non? Falamos da transformación da sociedade tamén, pero eu creo que aquí agora sí que é interesante ir a esa outra parte. Está tan presente no tema da hostalería e o turismo a consecuencia final, que é ese sorriso do que ti falas agora, que eu creo que aquí xurde unha cuestión interesante. Son os hostaleiros profesionais, eses que eles mesmos demandan para os seus negocios, os que tiran da cidade, os que tiran do cliente? Ou son os clientes exixentes dunha cidade culta de vanguarda, os que tiran dos hostaleiros e vos obligan a vos a poñervos a ese nivel de exixencia? Eu creo que as dúas partes, tanto un como os outros. Os empresarios, o mellor tamén é pola demanda dos clientes, polo que digo que noutros países o mellor o que a hostelería ou o turismo están xa un pouco máis avanzados, a forma que tratas o cliente é un pouco distinta a como se soía tratar aquí. Entón os empresarios sí que buscan xente que este formada e que teña actitude, que poida atender a eses clientes de outra forma para que poidan volver. Como se ven en Galicia realmente? En Galicia comese moi ben, bébese moi ben,
e a verdade é que cidades como Santiago de Compostela estamos aí na vanguarda e, por certo, non somos nada caros. Quero dicir que todo o mundo de España podería vir a Galicia porque vai a salir estupendamente ben. E aparte que temos de todo, temos, como decimos algunhas veces así coloquialmente, a bella hostalería, a nova hostalería, os de sempre, que che fan churrascos aí que tamén gusta e tamén os que fan o pitiminí que tamén gusta, sí. Eu vos digo que a veces cando me convidan os amigos a unha cea, bótome a temblar, É certo, depende de onde te leven, non? Porque eu creo que é fácil atopar de todo, pero tamén creo que 5 anos atrás, 6 anos atrás, 7 anos atrás, sempre era o churrasco a esgalla. E punto. Sí, pero... Podes aventurarte o polvo a feira e tal, pero non te ibas unha cousa. Agora me dá a sensación de que vos están empezando a demandar outras cousas e tamén me dá a sensación que nese proceso intermedio meteuse moita xente a crear, a innovar onde non está o coñecemento. Cando te poñen nun concurso de tapas o polvo a feira pero convertido en outra cousa, aí eu sí que me poño a temblar. Ou cando vas a un concurso de tapas vense moitas cousas e tamén ves que está pasando aquí. Hai unha demanda dun público que xa se esgotou dunha cousa que está vendo a David Muñoz na tele que de pronto quere novas aventuras gastronómicas e todavía non está xente suficientemente formada como para facer e encarar esa transformación do produto con rigor. En que punto estamos os chefs galegos niso, Antonio? Pois o que tuvo moito que ver tamén o tema da formación. En Santiago, sobre todo, Santiago é dos mercados máis competitivos e máis difíciles, e penso a nivel hosteleiro. O tema hoteles, a competitividade é brutal, o sea, a nivel nacional incluso, o sea, que despois o que é o tema da cociña, realmente as escolas, xa digo, aquí, por exemplo, en Santiago, que é Lamas de Abade, o noso centro, tuveron moito que ver no impulso do que dos novos establecementos, o sea, aí chefs e o que son os establecementos están moito máis cuidados, o que dicías ti, fai uns anos como eran, e agora hai que darse unha volta por Santiago. E Santiago realmente, penso que é un dos mellores sitios que se come máis competitivos, máis barato e de maior calidade en toda España. E incluso, na OMT ainda acaba de decir que España é o país máis competitivo a nivel turístico a nivel mundial, o sea que algo terá que ver. O sea, A lectura é positiva, Antón. A ficha que os profesionais facedes do sector en Galicia... É difícil sempre competir, o sea, sempre tens que competir para ser mellor. O sea, e Santiago é un mercado difícil, pero estades ben posicionados. Moi ben posicionados, Moi ben posicionados. Hai pouco tive a sorte de poder asistir á gala da entrega das estrelas Michelin para España e Portugal. Entón, decía, a ver, o chef cunha estrela Michelin, cun restaurante de 2 estrelas Michelin ou de 3 estrelas Michelin, que non teña 40, o 50, o 60% da súa carta, aquí presentes hoxe, con produto galego. Non falo dos mellores mexillóns de Galicia, falo dos mellores mexillóns do mundo. Non falo dos mellores percebes de Galicia, falo dos mellores percebes do mundo. Nin do mellor polvo daqui de Galicia, do mellor polvo do mundo. Xa non nos metemos na tenreira galega. Que levanten a man. É unha frase roubada. A man non a levantou ninguén. E xe, ostras, interesante. E logo pensei, é posible que os cociñeiros galegos, polo tema de ter contado cun produto tan bo, adormiláranse a hora de tratar ese produto dunha forma sofisticada, porque chegas a Madrid ou a Barcelona, unha sofisticación brutal, pero ti como galego dis, a mí pasoume con David Muñoz, casi non entendía nada, digo, ostras, isto é complicadísimo. Estou acostumbrado a un sotacabalo rei magistral, por eso digo, eu co polvo a feira se vas tocar é como a lambada, cando a sacou Jennifer López, joder, se vas a tocar a lambada, ostras, un respeto. Non? Canción que xa nos marcou tanto a infancia, non a toques, deixa estar. E o polvo a feira pasa igual, un galego, jodas, por aí te poñen un polvo, non dices, tío, non, son recede como o tío que inventou o tiramisú, non sei quen é, pero vaya gol, non? Imagina que eres ti. Son o que inventou o tiramisú e agora o poñen por todo o planeta. Esa creatividade de alguén que realmente consigue culminar un proceso como ese. Eu quedeime pensando se os galegos estamos adormilados precisamente por ter un produto tan espectacular ou se é o contrario, se realmente iso está estimulando unha escea gastronómica en Galicia que por moi ben situada que este, a realidade é que se poñemos a vara de medir nas estrelas Michelin non é que sexamos os mellores posicionados. Como explicades? Non, estrellas Michelin estamos ben posicionados. Temos 3 estrellas Michelin e a nivel nacional estamos moi ben. O sea, que o seguir a segunda estrella Michelin está en camiño. Hai xente que está traballando para iso.
E o que a cociña de proximidade, que é realmente a cociña que é cos materiais de aquí, tamén hai produtores que están en contacto permanente cos chefs, e hai iniciativas como que o Grupo 9 e outra xente que non está aquí, que non está no Grupo 9, que tamén é excelente, e realmente hai o que xa non é a cociña tradicional de sempre, o sea, a xente viaxa máis, conoce máis produtos, conoce máis formas de elaborar produto, e tamén, sobre todo, o entorno condiciona tamén despois a cociña que van facer. E tamén, outra cosa, que tamén o produto galego está moi ben para que pagalo, non? O sea, realmente nos organizamos un gastroforum fai pouco, e falaban dos chefs tamén, decía, a vieira galega, non? A vieira galega hai 3 ou 4, e además, cando non hai veda, ou depende de onde veña, a orixe e demais, e hai que pagala. E hai pouca xente que esteña, non hai tanta xente que esteña disposta a pagar realmente o que vieira galega, igual que o pulpo e outros produtos, non? Entonces, pero para nada o que a cociña está evolucionando e hai chefs que están facendo moi boas iniciativas. Por que pon en todas as cartas dos restaurantes de Galicia que o polvo é galego? E por que todos teñen hamburguesa de carne de buey? Claro, por eso, pero tamén porque hai hostelería como a todo, hai xente como a factura con IVA ou sin IVA, non? Pois como a todo, é o mismo, é a mesma picadesca, é a mesma cousa. O que pasa que o produto, canta xente coñece, canta xente distingue un entrecot de buey e un entrecot de vaca bella. Non? Pois fan o mismo tamén, entonces, pois, como a todo. Pero xa digo, os chefs realmente, os profesionales e os que queren, cuidan o produto e miman, realmente ofrecen o produto adecuado e de orixe. Rita. No, o do polvo galego e a hamburguesa de buey que me fai moita gracia, non? Es que teño un amigo carniceiro que dice, bueno, en fin. Eu penso que marketing máis que outra cousa, non? Igual que cando che poñen algo apetecible para comer unha fresa destas que ven aí, que dices, teño que comela e metes na boca e non sabe a nada. Máis que nada é marketing. Eu personalmente, se fora restauradora, poñería hamburguesa de vaca bella. Sonaba mellor, fíjate. Pero bueno, sí. Cada un. Falades disto na escola? Destes temas que estamos tratando? Sí, organízase, debátese, é algo que está ao orde do día. Pero, obviamente, éticamente, ademais, nos traballamos co produto que ten que ser, o sea, realmente non... Cando, obviamente, se un cociñero non dispón dun pulpo galego, terá que ofrecer o que poida, non? Ou non incluso na carta. Pero, desde o punto... Tamén hai un equilibrio tamén moi delicado en que a xestión e a cociña, o sea, pode ser moi creativo, pode ter unha vocación moi importante, pero ten que vivir, ten que comer de algo, non? O sea, un monto negocio... non monto un negocio porque me gusta dar de comer a xente e non sobrevivir, non? Entón, xa digo, hai un equilibrio. Entón, tens que conseguir o equilibrio entre o produto adecuado a tua cociña, ofrecer un menú máis ou menos a bo precio e que che permita, pois eso, xa digo, levar un negocio. Entón, xa digo, eso tamén, como todo, enséñase, leva a experiencia. Bueno, Antonio acaba de dar nun punto clave. Estes días falábamos da escola anglosaxona nos temas artísticos e que había unha gran formación académica aquí no tema musical. Temos os conservatorios cheos de xente que sabe interpretar a mitad das obras de Bach, pero non saben organizar un concerto na rúa e conseguir unha audiencia. E o volumen no PIB que poden mover os concertos de música de conservatorio neste país é ridículo. Se o comparades co volumen da música moderna en Reino Unido, creo que solo U2 xa aparece Arilo nos papéis, solo el. Se empezas a poñer a Led Zeppelin, a Sting, os Beatles. Entón, claro, un esforzo enorme en formar a tíos que van a estar tocando a viola de gamba e que logo non van a poder vivir diso salvo que ensinen a outro a tocar a viola de gamba no mesmo sitio. Entón, esa outra escola que dentro do performing arts e das artes escénicas se preocupa por decir como vas vivir interpretando temas, incluso creando, compoñendo, e di Antonio, pode ser un cociñeiro moi creativo, pero ao final vos estades formando profesionais que teñen que vivir de algo e que teñen que cumplir tamén os seus soños porque ao final son capaces de facer rentables proxectos empresariais e profesionais. Ese é o motivo de que esteamos hoxe aquí reunidos e de que haxa persoas que van subir aquí tamén como aspirantes a traballar neste sector. Entón, como lles recomendades ou lles dicides a eles, unha vez que os tedes nas vosas mans e podedes moldealos como profesionais, as claves para que logo sexan capaces de convertir calquera que sexa o seu talento nun modo de vida? Como se ensina iso? Insistides moito nese tipo de cousas?
Pois, obviamente, o tema que falaba antes, da actitud. Eso é fundamental. O sea, o servicio ao cliente, a sonrisa, non un servilismo, pero sí unha actitud. O sea, eso, desde logo. O tema de idiomas. O sea, na hostelería é impensable non falar inglés. En España todo o mundo fala inglés, non. Realmente, pues, se hai un segundo idioma, pois mellor. Pero realmente o que inglés, por exemplo, para moverse en Santiago ou xa en Galicia, ademais, para estar cara ao público, é fundamental. E penso que despois o que é unha presencia, pois eso, cuidada, o sea, o tema o tema dos piercing, dos peinados, ese tipo de cosas, pois sí que se mira na hostelería. Alguén que leve moitos anillos ou que vaya cuberto de piercings, realmente que inspira como que ele este servindo comida ou este responsable de un sitio, non? Dependen tamén do sitio, mira, os sitios supermodernos, que a mellor sí que encaixe ese tipo de cousas, non? Pero un uniforme ben planchado, ben cuidado, unha presencia física cuidada e demais é importante. O sea que, despois, obviamente, os coñecementos, pero... Outro día comín no Estricho de David Muñoz. Eu, na escola non sei se pasaron por ela, pero pola peluquería pasaran todos, Os pelos para arriba, piercings, tatuajes, parecía que ese no casting era un dos criterios de selección. Claro, pero eso xa digo, irá realmente co negocio. Encaixará co negocio, terá unha imaxe de marca que vai con eso. Pero realmente aquí a hostelería tradicional e a hostelería que queremos normalmente que queremos ser atendidos e ter un momento agradable, pues obviamente queremos ver un cociñeiro co seu gorro, que non levo pelo suelto, camareiros que vayan con un uniforme planchado, que non a camisa por fora, que seña, despois, se un restaurante que se espera que teña un servicio adecuado, pues teña os cobertos limpios, que non se están unha luz directa, que por exemplo, porque teñen os estrellas Michelin, porque onde cuidan tamén a súa imaxe nunha mesa, na disposición dunha mesa, os cobertos están repasados, as copas están repasadas, o sea, brillan e están perfectas, están impecables, non? Eso xa de entrada, igual que un hotel, entramos nun hotel e a habitación, se vemos un pelo, algo que esteña na cama ou que seña, un vaso o sea, non está limpio, é que é a impresión que xa temos desa habitación. O sea, digo, pues esos detalles, pues un profesional tamén da hostelería é igual. O sea, a primeira imaxe, a primeira marca somos nós, a nosa cara. E realmente eso, xa digo, actitud e idiomas. E despois, obviamente, os coñecementos de se me quero dedicar a cociña ou que é a hotelería, ou que é o turismo. Engadides algo? No, eu opino mesmo, pero con unha actitud boa podes aprender moitísimo. Eu podome poñer de exemplo, eu estuve en 10 anos de empregada e a actitud sempre foi boa, intentando aprender todo o máximo. Unha das cousas que nos requerían era que en canto entrase o cliente pola porta estivésemos facendo o que estivésemos, que polo menos lle miráramos a cara e o saludáramos, para decirlle, xa sei que estás aí, agora estou acabando de repasar unhas cucharas, imagínate, pero decirlle, xa sei que estás aí, xa te vou atender. Que moitas veces, cando tamén eres consumidor de hostelería, bótalo en falta, non? O sea, e con esa actitud e con esas ganas de aprender, pois despois de moitísimos anos de experiencia, é cando mellor te podes montar, porque levas actitud, é unha experiencia tremenda detrás, e podes acabar sendo un bo empresario e creador de emprego. Sabedes que impresión teño eu sobre o vosso traballo? Dame a sensación de que moitas veces sodes moito máis profesionais que o cliente que atopades diante. Boto de menos clientes profesionais. Unha boa escola, poderías facer un curso de formar a clientes. De cando lle pides ao camareiro, lle miras a cara. De se tes algunha dúbida, preguntas con respeto. De se algo non te gusta, non te esquezas de que ti non és crítico gastronómico. Ti és un tipo que está ali e todo se pode falar. De que diante dun camareiro amable sempre hai de contestar da mesma forma. E de que 5 tíos nunha mesa deberían ter unha armonía cun profesional que ven e un trato cariñoso. Moitas veces ves un moito máis cariñoso o hostaleiro porque ben formado que o cliente, que moitas veces non ben formado. Como facemos para formar os clientes? É algo que poderíades facer in situ no propio traballo. Se alguén é borde cun camareiro, ata onde te podes permitir ti contestar e decir, espera, a liña está aquí. Non é o servilismo que dicías ti antes. Podedes permitirvos ese tipo de licencias ou o cliente sempre teña razón, aínda que sexa un garrulo? Cando eres empresario, sí que te podes permitir unha vez ao ano ese tipo de licencia. Xa non sei como empregado este pillo jefe, xa non sei, pero bueno, se eu sendo unha vez empregada, sí que lle dixen a unha señora que estaba maltratando a miña compañeira, non a min, que me dixera, por favor, en onde traballaba.
E a señora dixo, bueno, ya lo entendí, mujer, non hace falta ponerse así, porque todo o mundo traballa, verdad? E se moita xente que ven a tocar os pés da mesma maneira que veñan os camareiros e a xente que estamos, nós tamén podemos salir mañán a ir a tocar os pés a eles, que tamén sabemos, en ese aspecto, pero bueno, normalmente sempre tes que tragar bastante. Hai que tragar moito, non? Sí, pero bueno, tamén é verdade que algunhas veces tragas con un e ese un che queda na mente run, e pasaron 99 magníficos. E algunhas veces tamén che queda esa pena, porque estou amargado hoxe, ao final do día, por esta señora, si realmente hoxe no meu traballo pasaron cousas maravillosas, pois veu un a rodar un corto, veu outro, o outro puxo unha crítica maravillosa no TripAdvisor e tal, e chegas a casa co run do mal cliente. Entón, ao mellor, non sei, tamén algunhas veces hai que aprender a decir, bueno, veu un malo, pero viñeron 99 boísimos. Que os parece se aplaudimos iso e así facemos un pouco de ruido aquí? Estamos moi dormidos, porque eles viñan a unha entrevista amables, atoparon comigo, estades un pouco en plan, este tío de que va? E vos estades aí tan calados que como vamos a poñerlle un pouco de calor a isto. Pareceme fascinante ese punto, non? Porque creo que pode ser extensible a todo o resto de oficios que todos temos. Non tomar certas cousas como se foran personais. Non que veñen te din eso de pronto unha ferida que igual non ten nada que ver contigo, senón cunha situación pois de pouca educación e que hai que saber lidiar con ese tipo de cousas. Tantas cousas teñen que ver co mundo laboral que non se aprenden nas escolas, non? Sí, porque ti date conta, sobre todo no mundo hoteleiro, e os que traballamos en Santiago de Compostela, aquí veñen de todos os sitios do mundo, quero decir, non veñen alemáns como Palma de Mallorca, é que ao mellor coincideche no teu hotel que tes un hindú, un alemán, un australiano, un de Malta, que tiven outro día e dixen, Dios mío, en Malta vive xente, e un de cor amarillo, outro de cor negro, outro de cor blanco, cada un é fillo de seu pai e de súa nai. Entón, tes que ter unhas tablas increíbles. E cada un trae o seu problema e a súa historia que contarche. E ti vas a formar parte da súa historia e da súa experiencia en Santiago. Martina, ti crees que eses diferentes tipos de públicos e de clientes son moi distintos? Nese tema, por exemplo, da actitude, notase que o galego é diferente como cliente a xente que ven de fora? Sí, eu creo que esa é unha parte que nos debemos levar na formación, que é un pouco a psicoloxía. Eu creo que iso é parte do teu traballo, da túa actitude tamén hacia os clientes. Se alguén tes que cambiar a súa experiencia, facer que se veñen enfadados, que esa experiencia acaben e que cando saian do teu establecemento, que saian contentos, convencidos. Eu creo que iso é unha cosa moi importante que se debe facer durante a formación de toda a xente que se dedique despois á hostelería. É algo que podemos cambiarnos. Eu penso que é parte do noso traballo, porque ao final é o noso cliente o que vai a pagar. Non sei que opinades disto, non? Unha veces pensaba fan e freír croquetas e mirade o nivel de autoexixencia que ten este sector profesional. É espectacular, espectacular. A máis nunha cidade como Compostela, que vos sodes unha parte da nosa economía local irrenunciable, non? Sin vos realmente este tinglao non tería moito sentido. Chamaríase de outra forma se vos non estiverades aquí. Non sei, chamaríase Santiago, pero vamos, non falaría o mesmo idioma nin as mesmas claves sen ter en conta o sector da hostalería e o turismo. Queredes coñecer os rapaces que van vir agora? Sí? Sí? Sí. Son esos que van a vir aquí, non agora, non? Van a vir agora. Eu quero un pequeno encontro. Onte había aquí unha morea deles, entón era unha cousa un pouco caótica, pero se sodes 4 contra 3, saides gañando. Vide aquí a dar llamán a estes señores. Santiago, Silvia, Tania e Ana. Pois vou vos presentar Martina, Rita e Antonio. Hola. Hola, Antonio.
Entón, ti es? Tania. Hola. Vale. El chamase Santiago. Que tal está, Santiago? Moi ben. Guai. Ela chamase Tania. Sóbranme. Ah, non, está ben. Se está metendo a Martina no pack dos estudantes. Silvia. Silvia es ti. E logo temos a Ana. Que tal, Ana, como estás? Moi ben, fantástico. Pois mirade, vou a coller este micrófono, creo que podo permitirme charlar con eles un pouco, vou a convidarvos a que o vexades dende alá. Parecevos ben? Sí. Un aplauso para eles, por favor, fixeron increíble. Estades todos directamente vinculados ao mundo da hostalería ou hai algún intruso? Como decían eles que había tanto intrusismo nesta profesión. Intruso? Son medio intruso. Un intruso. Viste, saber como defende eso no videocurrículum, eh? Empeza falando ti. Contame as túas aspiracións, de onde ves? Hola, eu son de Touro, chámome Silvia, eu sí que pertenezo ao Ainda non mundo- vas facer un minuto, eh? Te simplemente un decir hola, que tal, de onde ves, porque non quero que eclipses a túa propia aparición aquí no atril despois. Hola, chámome Silvia e son de Touro. Eres de Touro? E a que te dedicas? Teño feito hostelería e comercio. Que maravilla. O intruso... Hola, bo día, eu son Iago, son daqui de Santiago. E que fas? Que fago? Moitas cousas. Últimamente son guía de turismo, por iso que non estou realmente relacionado ca hostelería, pero sí co turismo. Bueno, ben, non? Os españoles tampouco tan... Estás dentro, estás aceptado aquí. Hola, yo me llamo Ana, soy de Lalín, pero vivo aquí en Santiago. Y también soy bastante intrusa porque mi sueño es dedicarme al turismo. Actualmente no me dedico a eso, o sea que soy aún más intrusa que tú, si cabe. Sí? Bueno, pero entón ti es unha intrusa en dedicación, pero perteneces a isto no mundo dos soños e das aspiracións. Sí, sí, totalmente, soy Entón creo que estás no vocacional. sitio perfecto. E que me diste? Hola, yo soy Tania Currás, soy de aquí de Santiago también y bueno, yo soy estudiante de Relaciones Laborales. Moi ben. Quen destas persoas ven primeiro no videocurrículum? Si non teño que taparvos para ver o papel. Sí? Santiago, empezamos por ti. Podes baixarvos as tres e agora iredes subindo dunha nunha e vemos o voso videocurrículum e xa teredes o voso minuto de ouro. Entón, vamos a comezar vendo o teu vídeo. Podemos deixar isto aquí, axúdate. Hola, son Iago Raposo, son profesor de galego, de español como lingua estranxeira, son gestor cultural e, aparte, guía oficial de turismo. Estudiei o ciclo superior de Comercio Internacional e Filoloxía Galega na Universidade de Santiago. Fui profesor lector de Lingua e Literatura e Cultura Galega na Universidade de Treveris, Alemania. Nestes 3 anos, organicei eventos culturais, viaxes para os meus alumnos e alumnas e, aparte de preparar as clases, tamén colaborei en actividades do departamento. Unha vez rematada a miña estadía como profesor lector de lingua galega, pasei a formar parte do corpo de profesores de español como lingua estranxeira durante outros 5 anos. Traballei no Camiño de Santiago, organizando estes camiños para clientes VIP, o que conseguíamos unha experiencia absolutamente única. Na Cidade da Cultura de Galicia, fui un coordinador do Servicio de Atención ao Público e de Guías. Participei na rodaxe dunha curta, como co-guionista, actor e asesor lingüístico. E, ademais, organizamos un evento a Reinvento Compostela para máis de 100 persoas. Os meus idiomas maternos son galego e español. Ich kann auch Deutsch, I can follow a conversation in English, falo portugués e un pouco de italiano. Son unha persoa creativa, positiva, traballadora e que sempre busca o límite, sempre busca pasar novos retos, chegar a eles e traspasalos, superalos. O meu objetivo a nivel laboral é atopar un traballo relacionado coa miña formación ou experiencia, como profesor, guía de turismo, xestión cultural ou
organización de eventos. Se te interesa, contáctame. Moitas grazas e un saúdo. Hola, son Iago Raposo. Iago. Hola, hola. Sí, escoitaseme? Agora falo eu ou como é a cousa? É o momento. Ben, bo día. Eu son Iago Raposo, como vedes no vídeo. A verdade é que estou moi agradecido á organización do evento por darnos a oportunidade de estar aquí. A vida é un camiño que sempre nos anda dando alternativas. Sempre está cheo de retos. Eu viví en 4 estados diferentes da Unión Europea, ca súa cultura, cos seus idiomas, ca súas personalidades e xente diversa. En Alemania, vou empezar por Finlandia, que foi así en orde cronolóxico. En Finlandia traballei na oficina de información á mocidade de Helsinki. Como podes imaginar, un idioma absolutamente diferente ao que todos e cada un de nós coñecemos, enfrentarse a unha cultura diferente tamén, en certos aspectos, e persoas moi diversas. Os primeiros 15 días da miña estadía en Finlandia xa tiven que organizar e falar diante todo o persoal de mocidade de toda Finlandia unha exposición en inglés sobre as políticas de mocidade que íamos facer no centro. Mais adiante, estiven en Gran Bretaña, nunha oficina de unha empresa internacional de distribución de prensa. Un ambiente absolutamente tamén internacional, multicultural. Ali o que se facía era, basicamente, distribución e xestión de xornais e revistas. Mais adiante, en Alemania, tocou a Alemania. Ali fun como profesor lector de lingua e literatura galega. 3 anos. Que se facía ali? Pois, foi un reto absolutamente increíble, que realmente me enche de orgullo. Por qué? Porque era aprenderlle a nosa cultura, a nosa lingua, a estudantes, unha media máis ou menos de 30 estudantes por semestre, que non tiña ningún contacto ca nosa cultura, ca nosa lingua, e facer que esta xente amase e incluso tivese teses doutorais sobre que ali aprenderon. Entón foi que realmente me encheu de orgullo que esta xente aprendese a nosa lingua e a nosa cultura. Despois de rematar a miña estadía de 3 anos coa lingua e literatura galega, fui contratado pola miña universidade como profesor de español. Ali estive outros 5 anos. Despois, xa de volta para aquí, para Santiago, comecei a traballar como guía no Camiño de Santiago. Guía, para así dicilo, camiños para persoas VIP. Normalmente xente de Australia, de Canadá, Estados Unidos, Corea, etc. Diferentes localizacións do mundo. E realmente o traballo era atender todas e cada unha das súas necesidades, simplemente tiven que camiñar. En inglés, por suposto, ou en algún outro idioma. E xa, despois, na Cidade da Cultura, fui un coordinador do servizo de guías e atención ao público. Coordinaba o servizo, distribuía os guías, facía as quendas de traballo e atendía e xestionaba as demandas do público. Ademais desto, últimamente participei na rodaxe dunha curta relacionada co tema laboral e aí fun co-guionista, actor e asesor lingüístico. E, ademais, organizamos un evento no que participaron máis de 100 persoas, a Reinventio Compostela, un grande éxito para ser a primeira vez. E que máis se pode dicir? Participei, son Swiss árbitro cronometrador de ciclismo, sí, a verdade que sí, hai árbitros en ciclismo, e son guía oficial de turismo. Non vos pasou que vos ides a unha cidade para adiante polo mundo e sempre dicides, está ben, pero falta algo.
Eu son da opinión de que o importante é realmente o cliente, ao final, importalle moito máis como o contes a que contas. No mundo actual das tecnoloxías, calquera persoa vai a Wikipedia e teclea: sí, Fernando de Casas construiu a fachada barroca da catedral. Pero non sabe as historias que hai detrás, non sabe as anécdotas que hai detrás, non sabe esta historia emocional que tenen as cidades. Por lo tanto, eu considero que as guías, eu son unha persoa de si, tenen que ser máis emocionais, que tenen que apelar máis ao sentimento desa persoa. Bueno, eu considero unha persoa absolutamente adaptable aos cambios, como demostrei no meu relato, que é unha persoa moi cooperativa, entendida a cooperación como colaboración entre iguais e entre persoas diversas, para chegar a alcanzar un obxectivo común. Se lles gustou, estou atento a preguntas. Moitas grazas. Dan confianza en sí mesmo, non? Non vos pareceu? É un relato interesante, é amplo tamén. Que de países e de cousas. Queres o meu apunte, Iago? Queres o meu apunte? Sí? Certo que dis de Wikipedia todo isto, non sei se sabes que a economía colaborativa, falamos estes días moito diso aquí, xa empeza a ter tamén outra tendencia, que é que calquera dos que estamos aquí presentes poderíamos ser o guía turístico e non ti. Quero dicir, non hai por que ir a Wikipedia, todos nos coñecemos de algún modo a nosa cidade e podemos facer que ese sexa precisamente o noso produto. Quero dicir, onde eu como, onde vou eu cos meus amigos, onde collo eu o coche para ir a surfear o Castro de Baroña, a miña forma de vivir a cidade, a poño nun perfil. Queres vivir a cidade como a vive Xaime? 30 euros a hora. Queres vivila como a vive Celia, como a vive Gustavo? Calquera dos que estamos aquí. Queres vivir a noite dun experto en vida nocturna de Compostela? Os mellores bares, os sitios, a lo coñecen en todas partes, te leva, ainda por riba se presta que por esta noite ti es un dos colegas da súa pandilla. Ti tes que pagar. Pero imagínate chegar a Londres e vivir Londres xa con alguén local que está disposto a facerse xogo contigo. Te desbanca iso como profesional do mundo do guía turístico? Non? Pensaches en como competir contra esa realidade? Vamos a mandarte un micro. A miña compañera Tamara... Ai, espera, que o teño máis a man. Si, achegas. Grazas, Tamara. Non, digo que non é competencia. Cada un ten que explotar as súas fortalezas. Todos temos as nosas fortalezas. Por suposto tamén feblezas, non? Pero esas son as fortalezas. Eu tamén coñezo a cidade, coñezo os locais nocturnos, coñezo onde se come, onde se vive, e aparte, tienes conhecimentos técnicos para facer o resto. Entón, non é competencia en absoluto, sino que é unha suma de posibilidades. Esa é boa resposta, pero os taxistas pensan o mesmo de Uber? Os hotéis pensan o mesmo de Airbnb? E que se non se adaptan á realidade actual. A realidade actual é colaborativa. E depois, aparte hai unha legislación, pero bueno, non quería entrar na legislación. Por exemplo, os BIC, os de interés cultural, só poden explicar os guías titulados, non? Pero bueno, eso é outra cousa. Eu considero, pois xa dicía que era unha persoa colaborativa, que a colaboración é o futuro do negocio. Entón, non considero competencia, sino que cada un xa o mercado, os propios clientes, as clientas, poranche en cada un no seu lugar. Bueno, acabamos de ver unha persoa disposta a contestar con versatilidade. Non se enrocou na súa postura máis tradicional, seguramente no que os seus mestres lle explicaron no seu día estudando turismo que iba a ser a vida, sino que enseguida colleu o meu argumento e di, non, estou no teu equipo. Pareceme que é unha actitude moi positiva, pido un aplauso para él. Moi ben. E pasamos de Santiago a Silvia. Vamos ver o teu vídeo CV, vale? Ola, son Silvia, proveño do mundo da hostelería e do comercio. Desde pequeniña gustoume moito o mundo da hostelería e por eso estudiei cociña e panadería e pastelería no IES Compostela.
Con respecto ao comercio, teño o ciclo medio que fixo en Arzúa. Eso dou unha oportunidade de traballar nunha panadería e pastelería facendo feitas por toda España. Cando rematei os estudios, dei unha oportunidade de empezar a traballar como axudante de cociña no restaurante Edison. O verán seguinte, puñéronme como responsable de pastelería para celebración de eventos, tanto bodas como bautizos, nunha casa de turismo rural. Despois traballei como camarera nun bar no Polígono Tambre e a continuación como cociñeira no Che 4 en Arca. Tamén traballei nunha residencia de anciáns, aí puiden poñer en práctica cursos que fixen como a confección de menús especiais, por exemplo, para diabéticos ou hipertensos. Os meus idiomas nativos son galego e castelán, tamén me desenvolvo un pouquiño en inglés. Son unha persoa activa, soñadora, divertida, gústame viaxar, pasear a poder ser pola natureza, encántame o traballo en equipo, gústame conocer xente, sacar novas experiencias dele. Busco traballo tanto no ámbito da hostelería como do comercio, teño vehículo propio e disponibilidade tanto geográfica como horaria. Así son eu, se te interesa, chámame. Moitas grazas. Ola, son Silvia e como presentei no vídeo currículum, veño do mundo do comercio e da hostelería. Desde moi pequeniña gustoume a cociña e por eso, con 16 anos, matriculeime en cociña. Así que terminei e matriculeime en pastelería e ora é a miña gran pasión. Gustaríame seguir mellorando nese mundo. O ano pasado, como nova experiencia, fixen comercio, deixando un pouco de lado a hostelería. En comercio puiden aprender novas experiencias e cousas que nos pode dar a vida día a día. Con respecto á miña formación profesional, empecé a traballar no restaurante Edison, no Polígono Tambre, como axudante de cociña. O verán seguinte, deron a posibilidade de traballar como axudante de cociña e compatibilizalo con pastelera para a celebración de acto. Deu unha posibilidade de traballar como pastelera e axudante de cociña na celebración de actos como bodas ou bautizos. Traballei de camarera nun bar en Santiago de Compostela e traballei como cociñeira no Che en Arca. Tamén tuve traballando de cociñeira na residencia Os Tercios en Touro. Nela puiden poñer en práctica os meus coñecementos en distintos cursos que fixen, como elaboración de menús para persoas especiais e xente con dietas especiais, hipertensos, diabéticos, celíacos e algún máis. Por último, traballei como dependenta nunha panadería e pastelería de Arca que se dedica a facer feiras medievais e de Navidad por distintas cidades de España. Estuve en Burgos, Cáceres, Barcelona, entre outras. Aí tuve relación directa co público. Son divertida, soñadora, gústame progresar, mellorar, tanto na miña vida profesional como personal. Falo galego e castelán, un pouco en inglés e deféndome, como puiden comprobalo cando viaxei a Londres e Dublín. Así son eu. Aquí estou. Moitas gracias. Fica. Onde vas? Todos queremos unha moza reposteira, non? É o meu soño. Ou que fagan moi boas masaxes, ou que fagan postres maravillosos. Se temos hoxe en conta o mundo no que vivimos, creo que conceptos como diversidade funcional son moi importantes, non? Cidades fáciles de transitar para xente con diversidade funcional. Esas son as cidades que todos queremos para o futuro. Aquilo de non pensas no que lle pasa a outro ata que che pasa a ti. E logo, cando te toca a ti ir polo aeropuerto con silla de rodas, queres ter as cousas fáciles. Pois igual é un pouco máis excepcional, ten máis que ver coas idades, con fases da vida, pero que cada vez hai máis celíacos, cada vez hai máis diabéticos, cada vez hai máis de todo, e que algo está pasando. Eu creo que no mundo da hostalería si deberíamos poñer un ollo aí, non? Esta semana, agora tomar o té demasiado quente dá cancro. Estaba eu agora collendo un zumo antes de vir aquí porque carraspeaba, e así coñecín a Rita,
e os que estaban ao lado estaban pedindo 3 tés, e digo, cuidado, non o bebades tan rápido, que se podemos levar por mal camiño. Se reían e tal, porque esta semana, claro, hai 3 meses estábamos todos sorprendidos co bacon e as salchichas. E logo tipo que está dándolle así a mazá demasiado brillante, enche un plato de cera, o quema, o pon YouTube, 3 millóns de visitas, e todo, hostia, xa non podo comer mazás. E agora chego ao súper, as beso todas lustrosas. Onte merquei uns plátanos, tonte, nunha gasolinera, indo para Pontevedra, joder, por fora estaban guai, tías que los por dentro. Digo, por que clase de cámara pasou este plátano? Porque este non é o plátano que eu comía cando era cativo aí en Santa Comba, en Vilanova, Freixeiro, cos meus avós. Aí collamos un plato, a fruta que fora. Meu pai ainda ten o vicio de non lavalas. Digo, estas lavas, que xa non son as de antes. Entón, claro, aquí temos unha rapaza que está profesionalizada precisamente en menús para xente con diversidade nese sentido. Un punto moi a ter en conta, Primeira persoa que de pronto neste evento mete ese factor. Experiencia xa deseñando menús para xente que pode verse en situación de non podo comer calquera cousa. E que, demais, que cada vez haxa máis xente desa, comeza a ser comprensible. Un punto diferencial? Parece que sí, non? Un aplauso por iso mentres van no escenario. Moitas grazas. Tania. Aplauso para Tania, por favor. Hola, soy Tania, estudiante de Relaciones Laborales y Recursos Humanos. He trabajado en diversos sectores y la experiencia me demuestra que la adaptación al cambio es fundamental en un mercado de trabajo que varía constantemente, por lo que no le tengo miedo a nuevos retos. Fui dependiente en una tienda de plata y complementos durante 2 años. Fui profesora de baile para un grupo de 15 alumnos encargándome de la parte creativa, inventando coreografías, y también fui camarera y azafata durante el Electroforum Tecnológico. Hablo gallego y castellano como lengua materna y tengo un nivel medio en inglés y francés. Me considero resolutiva, nunca pierdo el ánimo y controlo mis emociones de manera que solo interfieran de manera positiva en mi trabajo. La atención al público siempre ha sido muy fuerte. Me encanta tratar directamente con la gente, soy agradable con todo el mundo y siempre estoy dispuesta a escuchar, por lo que las experiencias en este campo siempre han sido muy buenas. Estoy buscando trabajo de cara al público, que es mi gran habilidad. Tengo carnet de conducir y disponibilidad para viajar. Si buscas a una persona polivalente y con ganas de aprender, aquí estoy. Muchas gracias. Bueno, yo soy Tania Currás. Buenos días. Bueno, en el vídeo ya dije que estudiaba Relaciones Laborales y Recursos Humanos en la Universidad de Santiago de Compostela, donde resido actualmente. Pero siempre sentí la necesidad de hacer más cosas a la vez que estudiaba, por lo que he trabajado en diversos sectores del mercado. Fui dependienta durante 2 años en una tienda de plata y complementos en el área central, que se llamaba Fibela. También fui profesora de baile, donde me encargué siempre de la parte creativa, bueno, y enseñando también a los alumnos e inventando coreografías. Teníamos 16 alumnos de aquellas. Y también fui camarera y azafata durante el Electroforum Tecnológico que se celebró, bueno, el de 2016 en Santiago. Soy una persona trabajadora que nunca pierdo el ánimo y con una característica muy especial, y es mi alto coeficiente de optimismo. Además, me considero una persona resolutiva, no suelo darle vueltas a algo pasado si no me aporta una ventaja a la hora de resolver el problema. Y lo que siempre ha sido muy fuerte es la atención al público, porque me encanta tratar de manera directa con la gente, siempre estoy dispuesta a escuchar y soy agradable con todo el mundo. Por lo que las experiencias en este sector siempre han sido, bueno, en este campo, siempre han sido muy buenas. Hablo gallego y castellano como lengua materna y inglés y francés, tengo un nivel medio. Si buscas a una persona polivalente y con ganas de aprender, aquí me tienes. Muchísimas gracias.
¿Quién será la juez? Moi ben, podes baixar. Supoño estamos falando do tema das facetas de contacto directamente coas persoas, non? A atención ao cliente. Xente que realmente xa ten unha vocación directa por estar tratando con xente, creo que no mundo da hostelería ten moito percorrido feito. Si vou a pedir, aínda que imos un pouco xustos de tempo, a opinión profesional, porque me lío tanto coas explicacións, as presentacións e as historias deles son tan interesantes que é rato que quería eu escoitar a Gustavo Marcos, por favor. E que Gustavo, supoño que haberá que darlle unha parte importante da responsabilidade de que todo este proceso de formación destes días acabe derivando en perfis profesionais tan ben retratados, tamén grazas ao traballo de Vemo Televisión e a extensión dos videocurrículums, con este feliz maridaxe entre videocurrículums e Gustavo Marcos. Feliz maridaxe. Que opinas do teu resultado da túa obra, meu? Moitísimas gracias, Barreiro. Para min, como colaborador, formador deste equipo, foi un verdadeiro privilexio, porque realmente tan solo é, cando tes talento en estado puro, podes convertilo en talento en versión 2.0, é dicir, un talento onde seas tú misma, /o. E eu creo que iso están demostrando hoxe todo o mundo, porque o que lle dicen é, mira, o que non podemos é vender lo que non somos. E a autenticidade é o que o interlocutor sempre pondera máis. E, sobre todo, eses guiños emocionales que celebro van salindo cada vez con maior intensidade. Eso sí que realmente enamora, seduce e conquista. E conquista, Alguén máis quedou con ganas de ver bailar a Tania? Sou eu. Animaste ou dasnos un... Se te poñemos a música e tal, o teu é o hip hop. Sí? Temos un hip hop por aí. Se te meto no lío, bailo tamén, Sí. Animaste, de verdad? Veña, claro que sí. Vamos. É posible isto, sí? Vai. Pero dá a explicación... Bueno, poñe do que sexa, meu, sabes? Como salimos desta. Sí. Por ejemplo, un baile que hacíamos nosotros hace muchos años. Un baile que facíades hai tempo. Derecha, izquierda. Paso de suelas. Vale, xa tengo. Imos. Vale, esta música, sí. Vale, entonces sería... Vale. Vale, das. Vale, agora xuntos. Mestra, comunicativa, fantástica, divertida. Increíble, foi, bueno, sinto pola miña parte, pero bueno, fixen aí o que puiden. Seguro que cun pouco máis de tempo eres capaz de facer que todos aquí na sala sexan fantásticos bailarines. Te deo en conta, por favor, mentres xuntamos as mans. Put your hands together, please, to say hello to Ana Rodríguez. Hola, mi nombre es Ana Rodríguez, tengo 27 años, resido en Santiago de Compostela y actualmente trabajo como dependienta. Soy técnico superior en Información y Comercialización Turística y soy graduada en Historia del Arte por la Universidad de Santiago de Compostela. Estos estudios me han aportado los conocimientos fundamentales para mi futuro trabajo en el mundo del turismo. Además, he complementado mis estudios realizando cursos como el manejo avanzado del paquete Office, la utilización de las redes sociales e branding, que sería el marketing aplicado a las redes sociales. Respecto a mi experiencia laboral, he trabajado como dependiente en el sector textil para importantes marcas como Quicksilver, DC o H&M. Gracias a toda esta experiencia he aprendido a trabajar en equipo, con los valores de compañerismo y sobre todo el trato y la atención al cliente, aportando mis ganas de aprender y trabajar día a día. También tengo experiencia en un sector que me apasiona, que es la hostelería y el turismo, donde trabajé como guía turístico en Ourense y en Santiago de Compostela,
donde descubrí mis habilidades en este campo y que me gustaría seguir desarrollándolas en un futuro. También he trabajado como informadora turística en el Centro Comarcal Espodeza, en Lalín, y como conservadora en el Museo Pedagógico de Galicia, en Santiago de Compostela. Respecto a los idiomas, soy bilingüe en castellano y en gallego. Además, poseo el certificado CELGA 4 en gallego, el nivel B2 en portugués y el nivel B1 en inglés. Soy una persona activa, responsable, que se implica mucho en el trabajo y que siempre doy el 100% de mí misma. Estoy muy concienciada con los derechos de los animales. Por eso he sido fundadora y soy voluntaria de la Asociación Protectora de Animales Peludos en Fogar de Lalín. Además, me gusta dedicar mi tiempo libre a realizar actividades culturales, como leer, ir a exposiciones o ir al cine. Mis objetivos son seguir demostrando mis habilidades en el sector turístico, en el arte y en la atención al cliente. Dispongo de total disponibilidad horaria y geográfica, así que si quieres saber más sobre mi perfil profesional, no dudes en contactarme. Gracias. Hola a todos. Bueno, ya me conocéis, así que no me voy a presentar. Voy a esperar a que acabe aquí. Vale, ya me conocéis, sigo siendo la misma persona a pesar de que me he cortado el pelo, pero soy yo. A nivel profesional no os quiero decir mucho más, solo quiero que me conozcáis un poquito mejor, pues a nivel personal. Es un poco difícil describirse a uno mismo, decir las cosas buenas de uno mismo, siempre decimos lo malo. Pero de lo bueno, pues os voy a decir a grandes rasgos cómo soy. Soy una persona bastante optimista, muy sociable y muy activa. Y además soy una persona que persigo mis sueños. Por eso estoy ahora mismo aquí. Porque, dada mi experiencia, es muchísimo más amplia en el sector servicios, pero realmente lo que yo quiero hacer es dedicarme al turismo. Si no, pues estaría en el otro graduario que se hace de servicios, ¿verdad? Pero por eso estoy aquí. Además, se ha dicho antes que esto es algo que es vocacional, y ya he dicho antes, soy una intrusa aquí, pero es eso, mi sueño es dedicarme a esto, y también he estado trabajando con mis compañeros durante toda esta semana para poder estar trabajando en el empleo que nosotros soñamos, y mi empleo soñado es dedicarme al turismo. Así que es todo, me he presentado, espero haberos convencido con mi currículum y con mi discurso, y también espero haberos conquistado. Muchas gracias. Vou retomar o look de falarvos. Estes días se falou aquí, claro, o meu discurso, dicía ela, teño un soño. Podías ter comezado así, non? Teño un soño. Porque estes días falaban aquí da importancia, os ponentes de onte, de saber o que un quere. Saber o que un quere, focalizar ese desexo, entón ir a por el. Eu lle preguntaba a eles, como se poñen os soños na cabeza de alguén que non os ten? Como reacciona un mestre cando ten estudantes que non están motivados? Como colles unha audiencia diante, lles falas, realmente non teñen ese anhelo, ese teño o desexo por esta cousa. Entón nos poñemos a traballar para ver como conseguimos chegar a ela. Agora, cando un carece diso, aí é cando creo que ten que sair o máis difícil dos retos dun mestre. Conseguir que alguén de pronto localice un soño e diga, iso gústame, ese é o meu camiño, a iso quero chegar. Que ti subas aquí con tanta brevedade e digas, o meu punto xa está localizado, pareceme que a palabra intrusa xa podes deixala fora do teu discurso, porque os estamos aquí buscando xente que crea en sí mesma e que teña soños, capacidade para ilusionarse. Así que, parabéns por iso. Temos que despedirnos. Podemos facelo todos xuntos aquí, se queredes, e nos facemos un selfie. Parece vos? Facemos un selfie? Sí? Pois veña. Po escenario, por favor, con celeridade, ritmo. Xente dinámica, innovadora. Mira, a primeira xa. Ti tamén, por favor. Apeteceche, sí? Imos, Tamara, todos. Incluso Fernando, deixa a cámara en plano fijo e súmate tamén, por favor. A ver como facemos. Eu vou a tirar un dende o meu móvil. Todos atrás, onte quedou moi feo estas sillas, estas mesas aquí metidas. Vamos a afastalas un pouco. Veña, todo para aquí. Sillas.
Moi ben, botamos estas tamén. Opa! Ai, Dios. Isto pesa un mogollón. Veña, como nos poñemos? Primeiro vou facer un no que sexa propiamente selfie, vale? E como fago isto? Que non quepo. A ver, sorrido un pouco. Ai, non me caben. E agora... Cámara, fasnos ti unha con todos xuntos, mellor. Luego por aquí. Que tal estades? Estades contentos? Sí? Disfrutaste esa sesión? Veña, sorrindo aí. Petrinas subidas, non? Veña. Estamos? Moi ben. Pois veña, rapaces, xa o temos.